Bos días a todos desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, para min, é un día especial, pois neste amencer de agosto teño a oportunidade de poñer voz á palabra dunha muller que é palabra, é música, é poesía, é ritmo, é sensibilidade, pero por riba de todo, Marina Sánchez é amizade. Hoxe farei todo o posible para estar á súa altura, poñendo a miña voz ao precioso poema O que amo, que nos regala a nosa compañeira e pilar básico do noso grupo Nós, a xente do redor, no número 15 da nosa revista. Gracias, Marina. O que amo. Xa paguei o meu tributo. Que din agora os deuses nas súas pedras milenarias? Que lle conta a fonte as edras? Que albiscan as fadas dos trácegos e dos piares que carreo? Que senten os mouchos e as coruxas coa canción que os arrola na noitiña? Ou aínda hei de esculpir na laxa antiga aquel nome que me invade cando choro? Aínda non se rendeu conquistada e borracha de lembranzas e caricias a moura no outeiro do alén. Risa lonxana que teño que darme máis, irei sumisa, devota, febril e fiel, axeonllada. Algo máis grande ca min me resucita cando caio absorta, morta, extasiada. Así é a devoción polo que amo, este muíño que moe o pan da vida. Respirar é un milagre, é a alegría, é o porto onde arriban os meus mares. Gracias, Marina.